A operación contra o furtivismo na ría de Ferrol saldouse con 8 persoas detidas. As capturas ilegais distribuíanse despois nas Rías Baixas. Facíase a través dun veciño de Vilagarcía e doutro de Meis que se encargaban despois de colocar o produto en máis dun cento de negocios hostaleiros e particulares da ría de Arousa. En moitos casos, o marisco tiña un índice de toxina amnésica que superaba ata en 4 veces os niveis permitidos. E o caso, por exemplo, das vieiras comisadas no marco desta operación, unhas 2000 unidades. Segundo as investigacións, entre Ferrol e as Rías Baixas estableceuse unha intensa frecuencia de transporte de vieiras con 2 ou 3 viaxes á semana. Calculase que se comercializaban entre 2000 e 3000 vieiras á semana. Ese produto remata, por exemplo, en Meis, dende onde operaba o considerado como principal distribuidor en Arousa. Este intermediario, segundo as pesquisas, operaba dende a súa propia casa, sen ningún tipo de control sanitario. Ali almacenaba fresco ou conxelado o produto para despois vender a establecementos do sector hostaleiro e tamén aos particulares. As primeiras investigacións que derivaron agora nesta operación Concha arrancaron no 2016. Daquela, axentes do equipo de resposta policial da Policía Nacional detectaron un grupo de persoas faenando nunha zona pechada para extracción por mor da toxina. Ese foi o desencadeante que culminou agora con 8 persoas detidas na comarca de Ferrolterra e outras 44 persoas que están a ser investigadas. Os furtivos están acusados dun delito contra a flora e a fauna, pertenza a grupo criminal e tráfico de xénero corrompido. Os distribuidores están imputados tamén por un delito contra a saúde pública.